Bueno, damos comezo logo a continuación do pleno. Empezamos polos rogos. O primeiro é do Partido Popular sobre unha actuación de drenaxe nun vial municipal de Tarrío, Carballal. Quen a fai? Fago eu que... Venga, ya está. Esta é un rogo moi sinxelo, é ao respecto dun vial que está na parroquia de Carballal. Estou seguro que o concelleiro do rural coñece perfectamente o sitio, porque ademais na nosa visita a esa zona cos veciños fomos informados de que o concelleiro estivo nesa zona e, polo tanto, a petición é moi sinxela. No entronque dese vial que dai acceso a diferentes vivendas da parroquia de Carballal existe un problema nunha cuneta xusto no entronque coa estrada autonómica que une a autovía de Lavacolla co concello veciño de Sigüeiro e, polo tanto, a nosa petición é que o concello pois resolva ese problema, porque certamente o vial é estreito e pode haber algún problema pois como consecuencia dun cruce de vehículos ou incluso dun despiste pode orixinar algún tipo de accidente. Como o concelleiro xa coñece o punto e a zona, creo, pois o rogo é simplemente que o concello faga o posible para resolver esa incidencia o máis axiña posible. Moitas gracias e máis nada. Gracias, Agustín. Rafael. Bueno, boa tarde a todos, compañeiros e compañeiras de corporación. Antes do vindeiro pleno intentaremos ter este rogo cumprido. Efectivamente, hai un pequeno problema de accesibilidade a ese núcleo, que é un núcleo principal da parroquia, pendiente de que temos previsto pois facer unha actuación un pouquiño máis estrutural para o acceso, digamos, para mellorar os accesos a todo ese núcleo. Sí que é certo que, bueno, pois nun par de semanas, cando empecemos ali pois as labores de desbroce, faremos tamén unha pequena actuación para a eliminación de fochancas na parroquia e aproveitaremos tamén para dar conta desta actuación e espero poder chegar ao vindeiro pleno con ela resolta. Gracias, Rafael. O segundo rogo do Partido Popular sobre a sinalización do tránsito de peóns na avenida Xoán Carlos I, a altura da estación de servicio. Buenas tardes a todos. Es un rogo muy sencillo, consiste en dos pequeños problemas. La estación de gasolina de Juan Carlos I, que está enfrente de la iglesia del Pilar, debido al mal estado de la acera de la iglesia del Pilar en Juan Carlos I y a la mejora que se ha hecho en la calzada, en lo que son las aceras del otro lado, la gente, ahora los peregrinos y la gente ha aumentado el tránsito de personas a través de esta acera, y al cruzar Rapadafolla a través del semáforo te encuentras que al llegar a la gasolinera hay dos tramos de unos 15 metros que no contienen ningún tipo de paso peatonal, ni ningún paso de cebra, ni ninguna señalización que permita cruzar con cierta seguridad y los coches entran y salen sin hacer ningún tipo de valoración de que hay gente cruzando por ahí. Entonces lo que se ruega es que se trate de marcar algún tipo de paso de peatones que no tiene que tener una gran anchura, sino simplemente con que respete la acera para que los vehículos puedan tener más cuidado. Y el otro es que se ha cambiado el semáforo que está situado en la avenida Rosalía Castro y la avenida de La Coruña, y que antes estaba situado más abajo en la avenida Rosalía Castro, a la altura del número 29 aproximadamente, y resulta que se ha dejado el pavimento podotáctil que estaba marcado para los invidentes, con lo cual ya no es el primero que aprecio que llega a ese tramo y al dar con el bastón en la zona del pavimento podotáctil corre el riesgo de cruzar o intentar cruzar, porque adivina que ahí está el antiguo semáforo. Es tan sencillo como echarle algo de cemento o camuflar ese pavimento. Y la tercera cosa es agradecerle al concejal encargado de Parques y Jardines que hace 2 días cortaron los mirtos que no dejaban transitar por la acera a la altura de la estación de servicio y que llevaban meses sin cortarse. Y yo ya estaba temblando de que se hubieran incluido los mirtos entre las plantas
de la playa de Chayán y de la zona de Chayán que no podían ser cortados por motivos medioambientales, de regeneración, con lo cual me he llevado una grata alegría al ver que no están clasificados en ese tipo de plantas. Muchas gracias, buenos días. Muchas gracias, Claudio. Xan. Digo que congratúlome no teu incremento de coñecementos ambientais, calqueira outra dúbida que teñas estamos a tua disposición. O respecto do paso de cebra, do primeiro, sí está previsto facelo porque tamén detectamos o mesmo problema, e o da Beira Rúa, do paso de Rosalía de Castro, a verdad que descoñecía que quedara pois, co anterior e tamén arranxaremos. Gracias. A seguinte en rogo é do BNG para o arranxo da fonte situada na rúa Ponte Pereda do barrio de Conxo. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Moi brevemente, por se non coñecen, en Ponte Pereda hai unha especie de fonte que leva bastante tempo sin funcionar, que sobre todo ahora na época do verán crea varios problemas, non? No momento en que a fun visitar cun dos veciños colindantes ca mesma, pois incluso dentro da fonte había varios animais mortos, desde logo pois está nunha situación que non é de recibo, e que a chegada do calor ademais que provoca pois un importante problema de mosquitos nas vivendas que están a tan só que as fiestas a escasos 2 metros, non? Por lo tanto, con este rogo que queremos solicitar ao goberno municipal que proceda a unha de dúas, non? Ou a decentala e poñela en funcionamento, ou incluso a tapala e buscar outro tipo de solución, non? Moitas gracias, Xan. Ao respecto a decentala, se non está xa feito, farase na vindeira semana, xa está ordenada. Co respecto do funcionamento da fonte, xa a terceira bomba que se estropea ali, de feito está encargado outra, estamos pendentes que veña, porque acumula moita lama e moito lixo que alguén bota na fonte que acaba atorando as bombas, por eso deixa de funcionar. Están buscando algún tipo de sistema que evite que chegue o lixo á bomba, pero eso xa é un aspecto técnico onde non me meto. O seguinte rogo tamén do BNG para colocar unha placa explicativa xunto ás Marías na Alameda. Goretti. Sí. Ben, supoño que todas coñecemos perfectamente que as dúas Marías é unha das fotos non máis codiciadas e máis buscadas entre as persoas que nos visitan, tanto dos arredores como xente que ven de fora. Mais o certo é que poucas desas persoas saben ben da vida de quen foron e o que significou a represión posterior á Guerra Civil Española entre nas irmás Coralia e Maruxa Fandiño. Realmente ese drama ben paga a pena que se xa coñecido. Despois da representación de Boaxa e Carmín, que tivemos ocasión de ver en distintas ocasións neste Concello, a cargo de Mabel Rivera e de Belén Constenla, e falando con moita xente que asistiu á representación aquí e noutros concellos, non tivo todas as representacións que debera, mas aínda así, pois, observei que para moitas persoas, mesmo persoas que viven e que pasean por Compostela, pois era unha descuberta saber quen foran, que había detrás e que drama tan profundo había detrás destas mulleres que, pois, ás veces parece que eran dúas señoras que se pintaban e que lles daba por aí de sair a dar o seu paseo, non? Penso que ese tipo de simpleza, ese tipo de representación onde se oculta pois todo o drama dunha familia anarquista, todo o drama da represión, das mortes, dos asasinatos, da falta de posibilidades de poder traballar justamente nese momento, está ocultado, e que realmente a placa que hai ali, entendendo que quería cumprir unha función, nin é o suficientemente visible, nin ten unha explicación suficiente a este respecto, e que ben paga a pena que sexan consideradas pois ese monumento á beira de que todo o mundo pois quere facer a foto, máis que todo o mundo saia de aquí sabendo finalmente quen eran. Así que o que solicitamos é que se busque o sitio adecuado, pero que haxa un panel informativo sobre a represión a que foron sometidas, tanto elas non como moitas veciñas e veciños de Santiago e do conxunto do país despois da Guerra Civil Española durante a época da ditadura, non? Gracias. Marta. Sí, Goretti, estamos traballando nelo dende fai algún tempo. De feito, recibimos
varias solicitudes nesa dirección, tanto da Asociación de Veciñas das Marías como do propio Grupo Istagra, como dende a propia iniciativa do Departamento de Igualdade para construir ese proxecto de territorio das mulleres. Neste momento que estamos tratando de facer é un acomodo de todas estas solicitudes e demandas e cumplir precisamente con este desexo tamén para o Grupo de Goberno Compostela Aberta, que mellorar e informar correctamente do acontecido coas Marías. Moitas gracias. A seguinte rogo é do BNG para modificar o nome do pabillón de Roxos. Rubén. Perdón, alcalde, unha cuestión de orde, se pode ser. Sí, al respecto do rogo, con todo o respeto cara ao BNG, que eu creo que se van a tramitar ás veces como rogos cuestións que poderían ser mocións por pequenas que sexan. Quero decir que o rogo, entendo eu, que o rogo debería limitarse ao que son os actos reglados ou que son, digamos, o mantenimento de servizos. Claro, esta é unha cuestión sobre a que se pode debater, pero que eu creo que non se pode tramitar como rogo, porque iso dar por suposto que todos estamos de acordo. Despois, por outra parte, claro, hai unha comisión de condecoracións e todos creo que concordamos, Sí, bueno, verá, non te preocupes. Hai unha comisión de condecoracións, e que concordamos todos e queremos todos en que as conmemoracións e as homenaxes, bueno, pois pasarían por esa comisión, simplemente, pero bueno. Que quede constancia da opinión do señor Brunet. De todas maneiras é un rogo e é evidente que hai unha comisión de condecoración. Por certo, digo tamén casi como acto de respeto a un goberno de progreso, porque foi en tempos do goberno de progreso cando se lle deu ese nome ao pabellón. Xa, pero por eso non se preocupe, que nos transgredimos hasta cos gobernos de progreso. Señor Rubén Cela. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Eu, con todos os respetos tamén a opinión do señor Brunet, eu teño tamén a miña opinión personal sobre mocións, rogos, proposicións de outros grupos e se están ben ou mal encadrados, non? En calquera caso, eu sempre respetarei a opción de cada grupo político de respetar as súas iniciativas e a formulación das mesmas como estiven oportunos. Nos en concreto non teríamos ningún problema en traerlo como outro tipo de iniciativa. O que nos parecía é que era unha iniciativa que tampouco tiña unha gran entidade como para establecer en base a ela un gran debate. Nos recollemos aquí unha petición que nos fixeron chegar varios veciños de Roxos, incluso a unha persoa da propia comunidade educativa a respecto da posibilidade de buscar outro nome para o pabillón municipal que, como comentaba o señor Brunete, data do ano 2003 e naquel ano foi cando se inaugurou con ese nome de Carmen Esteban. Nos o que solicitamos aquí é que pudera ser incluso o propio Consello Escolar do centro quen pudera buscar ese novo nome se se estimaba oportuno, non? En calquera caso, por suposto que non hai ningún problema, ao revés, en que calquer tipo de decisión, se se opta por ir por esta vía, ou igual que outro tipo de cambios de nomes ou de propostas, pase por esa comisión. Gracias, Rubén. Aceptamos o rogo. O seguinte rogo é do PSOE sobre a situación da sala de prensa do Concello. Que hai moitas roldas de prensa? Hai desgaste. Dende hai un tempo, os xornalistas que realizan o seu traballo no Concello de Santiago atópanse con algunhas dificultades técnicas ou non funcionar algunhas das conexións de son, e as que funcionan soen fallar con certa frecuencia. Por todo isto é que solicitamos ao Pleno da Corporación o seguinte rogo, que o Goberno Municipal leve a cabo as melloras pertinentes na sala de prensa do Concello para que os xornalistas dos diferentes medios de comunicación podan levar a cabo o seu traballo con todas as garantías. Teño que contestar logo que non o viran nas notas. Bueno, intentaremos atender o rogo e ver cales son as eivas e para que os xornalistas podan facer o seu traballo da mellor maneira posible. O seguinte rogo e último do Partido Popular sobre a roza e mantemento do vial que comunica a Corredoira dos Muiños co Carme de Abaixo. Boa tarde de novo. Unha representación dos veciños do barrio de San Lourenzo nos fixeron chegar ao Grupo Municipal do Partido Popular a súa malestar porque non están feitas as labores de roza no vial que se inicia na Corredora dos Muiños no seu entronque coa Rúa da Carballera de San Lourenzo, que continúa en paralelo coa canle do Sarela pola Rúa de Barreira, a Rúa Ribeira de San Lourenzo e o Rueiro das Figueiriñas.
É certo que está cheo de silvas, incluso invaden a calzada, que xa non é moi ancha, non? Digamos. Ademais, no paseo que dimos para ver un pouco a situación, no entronque da Rúa Barreira coa Ribeira de San Lourenzo, hai unha canalización moi deteriorada, que supón un perigo tanto para o tránsito rodado como tamén para o peonil. Lembremos que nesa zona non hai aceras, non? E, por lo tanto, pensamos que debería cometerse a súa reparación. O rogo é que, canto se podan, a maior brevedade, se leven a cabo os traballos de roza e mantemento do vial que transcurre en esa zona. Moitas gracias. Gracias, Maite. Xan. Bueno, aceptamos o rogo, disculpas. As preguntas que había para resposta oral no pleno, que a primeira das preguntas é do Partido Socialista sobre o uso dun pabillón deportivo. Gonzalo. Tendo coñecemento de que nos últimos meses algún club deportivo da cidade ven reservando o uso do pabillón deportivo, concretamente o pabillón de Fontiñas, e finalmente non utiliza, impedindo así pois o disfrute deste espazo por outros clubs ou deportistas da nosa cidade. E dada a necesidade e gran demanda de infraestructuras deportivas que padece o noso Concello, ao Grupo Municipal Socialista non lle parecen axeitadas estas prácticas, máxime tendo en conta que as normas de uso das instalacións deportivas da nosa cidade, entre outras consideracións, indican que a entidade usuario poderá perder a súa reserva de instalación se de forma reiterada e non justificada non fai uso da mesma. Concretamente no mes de maio, en 4 días, pois de 8 horas, pois non fixo uso de ningunha. Por todo isto, polo que solicitamos a contestación oral, a seguinte pregunta: si son vostedes coñecedores desta situación a través dos distintos partes diarios que se envían ao Departamento de Deportes, porque continúan autorizando un club que, se motivar a ausencia, non fai uso do pabillón que previamente solicita, provocando un notable presuicio para os demais usuarios, clubs da cidade, así como o coste económico de ter aberta a instalación, non? Gracias. Noa. Hola, boa tarde, Gonzalo. Pois sí, a verdad que concordamos, e revisando os últimos meses sí que se observa hai unha baixada en xeral do uso de todos os clubs, que entendemos que é normal e que sucede sobre todo a partir de Semana Santa, pero sí que é certo que neste pabillón das Fontiñas hai un club determinado que ten unha serie de faltas que entendemos non están xustificadas. Primeiramente, reunirnos co club e seguidamente entendo que ten que haber, en todo caso non estando xustificadas estas ausencias, ten que verse reflectido no reparto que se fai de instalacións para o curso que ven. E tamén decir que o sistema que comentas de partes non diarios, que a verdad que non está dando bons resultados, porque son complexos de seguir, e que estábamos pensando tamén en poñer en funcionamento unha aplicación informática que facilite o control destas faltas e destas incidencias de maneira bastante máis clara e áxil para o departamento, porque, como ben indicaches, Gonzalo, pois é unha lástima que pasen este tipo de cousas e que non podan ser pregados por outras persoas ou outros clubs que queran practicar este deporte. Nada máis, gracias. Gracias. A seguinte pregunta sobre a contratación dos servicios de expedientes sancionadores do Partido Popular. Alejandro. Sí, gracias, alcalde. Alcalde, yo quería formular esta pregunta a través de una alegoría, pero no quiero que se me malinterprete, que es una alegoría y no una comparación. A mediados de los años 40, el escritor británico George Orwell publicaba una de sus novelas más celebradas, Rebelión en la Granja, una alegórica fábula satírica sobre los cambios revolucionarios. Los animales de una granja, encabezados por Napoleón y por su lugarteniente Squaller, hartos de la tiranía de los humanos, se levantaban contra estos para imponer un sistema de gobierno que al poco se revelaría más despótico. Pues bien, ha llegado hasta mí el bosquejo de un manuscrito anónimo con una nueva versión de Rebelión en la Granja adaptada a los tiempos de la supuesta nueva política. Y en la nueva versión descubrimos el siguiente diálogo entre los revolucionarios personajes de Napoleón y de Squaller. Dice Napoleón: no vamos a consentir que una empresa privada colabore en la tramitación de los expedientes sancionadores. Y añade Squaller: de ninguna manera, vamos a municipalizarlo todo. Y así, a las pocas semanas de alcanzar el poder, los revolucionarios retiraron la gestión de los expedientes a la empresa que en su día habían contratado los humanos. Pero a los pocos meses volvieron a externalizar el servicio. Eso sí,
en beneficio de otra empresa. Colorín colorado, el cuento se ha acabado. Señores Duarte y Duro, ustedes criticaron el expediente de contratación del año 2014 que contemplaba la colaboración auxiliar de una empresa privada en la gestión de los expedientes de cuantía graduable. Dijeron que al llevarse un porcentaje, la empresa inducía la imposición de altas sanciones. Esto era falso, absolutamente falso, pero ustedes lo afirmaron. Eso sí, al poco impulsaron ustedes un expediente de contratación del año 2016 sustancialmente idéntico al 99%. ¿Podrían explicar este curso lógico o ilógico de los acontecimientos? Nada más, muchas gracias. Xa. Ben, vou obviar a parte poética do seu discurso que faralle gracia a vostede e supoño que a súa bancada, pero a argumentación é moi sinxela. Os expedientes de urbanismo, o tipo de sanción que manexaba, movíanse en franxas que manexaban diferencias de decenas de miles de euros. E os expedientes actuais son de tráfico... Brunete, estou contentando. Señor estou Brunete, contestando eu. Se che parece, xa preguntaches, tú veches a tua quenda, non? Xa recitou... Bueno, pois neste caso falamos de expedientes de medio ambiente e tráfico que están absolutamente reglados. Esa é a única diferencia. Gracias. Señor Brunete, si escoita cando lle falen e se non escoita non ten ganas de escoitar. Entón, se quere facer o teatro, fago. Seguinte, no, pero falta vostede o respeto cando non lle deixa contestar. É así de sinxelo. A próxima vez, se lle tira unha pedra, non diga que lle salpica sangue e que lle está manchando o traxe. Veña, pasamos ao terceiro pregunta do Partido Popular sobre o Rexistro Municipal de Vivendas de Uso Turístico. Inda que no encabezamento falase do Rexistro Municipal, evidentemente, pois, a ver, a exposición de motivos e a formulación, pois, entende que os tiros iban por outro lado. O Xornal da Voz de Galicia, do 9 de marzo de 2017, decía, e leo textual: la moratoria amenaza a decenas de viviendas turísticas en el casco viejo. Rajoy inicia un estudio para aclarar la realidad de estos alojamientos que cifran 500. El decreto de viviendas turísticas vendrá a poner fin en el parque residencial destinado a esta finalidad, porque para ejercer en adelante hay que inscribirse en las instancias administrativas. El Ayuntamiento compostelano estima que el decreto autonómico es una buena medida, porque ata agora non había nada, y los integrantes del sector lo reciben con una mayor inquietud, porque en general el engorro administrativo puede ser disuasorio y en particular Compostela presenta una peculiaridad preocupante, que es la moratoria del casco histórico. Para nós, o decreto é unha fórmula que permitirá aflorar os departamentos turísticos que van a estar regulados, dice la concejala Marta Lois. Con esta herramienta aclaratoria en la mano, el Concello podrá decidir la protección de determinadas zonas si se comprueba que existe saturación. En este sentido, intenta ahora mismo concretar una cifra de apartamentos turísticos que es, a juicio de la concejala, tarea complicada. Las estimaciones de los técnicos hablan de 500 viviendas y Rajoy advierte que el decreto dirá si es una cifra elevada o baja. Una parte significativa, aunque no concretada, de este parque turístico se sitúa en el casco histórico de Santiago, en donde se centra la polémica de la Administración y el sector. Marta Lois tiene la sensación de que los apartamentos ubicados en este ámbito no abren todo el año, sino durante varios meses. A este respecto, el Ayuntamiento decidió realizar un estudio serio que aclare el panorama turístico residencial, cuántas viviendas funcionan en el casco histórico, los pisos de estudiantes reutilizables, etc. A nos obriga, en los vindeiros meses, ter unha fotografía adecuada sobre a implantación na cidade, dice Lois. Ata aquí o artigo. A parte das precisións conceptuais e de estilo periodístico que podíamos realizar, é certo que as declaracións da concelleira son interesantes. Primeiro, porque ten sensacións de que os apartamentos do casco histórico non abren todo o ano, senón durante varios meses. Supoño que non se referiría aos apartamentos, senón ás viviendas de uso turístico, porque os apartamentos están regulamentados e deben comunicar a súa actividade, coa temporada de apertura e peche, polo que a concelleira non pode ter sensacións, senón certezas e coñecer a oferta da cidade en cada momento. Segundo, porque a concelleira declara que o instrumento normativo é importante porque ata agora non había nada e desta forma poderán aflorar as vivendas adicadas a uso turístico. A concelleira comenta que as estimacións dos técnicos falan de 500 vivendas e advirte que o decreto dirá se son esa cifra elevada ou baixa. Entendo que non é o decreto que o di. Se a cifra é alta ou baixa, iso dirá a apreciación do Concello segundo os indicadores que decida establecer. E finaliza a concelleira dicindo que ante necesidade de coñecer a realidade o Concello decide encargar un estudo serio para que reflicta o número de vivendas. Pasados 3 meses destas declaracións, queremos saber en que momento se atopa o estudio, cando, en que termos se fixo o encargo deste estudo sobre as vivendas de uso turístico existentes no Concello, en que prazo concreto se dispuso para o seu remate e entrega.
Señora Lois, xa que o PSDG nos furtou do debate ao retirar a súa moción, aproveito tamén a ocasión para preguntarlle o parecer de Compostela Aberta sobre a implantación das vivendas de uso turístico no casco histórico e como están procedendo desde o Concello ao respecto na parte que lles afecta. Nada máis, grazas. Gracias, María Antón. Marta Lois, a súa quenda. Ben, como dixemos dende que chegamos ao goberno municipal e reiterada en múltiples ocasións, o noso obxectivo non é só continuar coa situación, mantendo ou mellorando a situación positiva que vive o turismo na cidade, algo que, como ben sabe, señora María Antón, os datos de múltiples fontes acreditan día tras día que estamos facendo, senón que tamén é desenvolver un modelo turístico ordenado, sostible económicamente, a medio e longo prazo a partir dunha gobernanza do turismo que sexa acorde con un modelo de cidade, con un modelo de cidade desexada da que falamos moitas veces. E neste sentido tamén nos centramos, efectivamente, aínda que as declaracións que cita vostede da Voz de Galicia non son completamente exactas sobre as miñas declaracións, sí que é certo que un dos temas nos que nos centramos recentemente, concretamente na temática do aluguer turístico e do uso das vivendas para explotación turística. E dende o Goberno Municipal queremos adiantarnos en ese sentido a posibles problemas que se poden xerar con esta nova modalidade de aloxamento, que significa fundamentalmente poder ter a disposición en plataformas web un número moi importante de vivendas de uso turístico no casco vello. O noso obxectivo é precisamente evitar posibles problemas que están xerando noutros destinos turísticos e que son ben coñecidos en outras cidades. Para cumprir este obxectivo pensamos que o mellor, como ben dixe no seu momento, contar cun estudo o máis actualizado e preciso posible sobre a situación do aluguer vacacional en Compostela, que permita tomar decisións e medidas concretas baseadas precisamente no donde e no cuando en Compostela desta situación. E así, contestándolle de maneira máis precisa en que fase está, podolle dicir que neste mes de xuño, dende Incolsa, está precisamente en este momento pechándose ou pechouse, seguindo os procedimentos normais de contratación da empresa municipal, un contrato con a empresa que se chama Talc & Co, de recoñecido prestixio no sector da consultoría tecnolóxica no ámbito turístico. Un contrato para elaborar un estudo da situación real neste ano. Este estudo elaborarase dende xuño ata decembro deste ano para poder comprobar esa evolución mensual do aluguer turístico na cidade. A maiores respecto á pregunta que solicitaba retirada do Grupo Socialista, decir que para nós o decreto sobre os apartamentos é interesante na medida en que poda sacar a luz, como decíamos, a regulación dun importante número de apartamentos de uso vacacional e sobre esa información e o estudo que nos podamos facer, levar a cabo políticas municipais de turismo que regulen e, se é necesario, limiten ou sitúen nun umbral necesario nunha parte da cidade a instalación ou ocupación deses apartamentos. Nada máis, grazas. Gracias, Marta. A seguinte pregunta é sobre a contratación temporal de auxiliares de información de turismo, entendo que tamén de María Antón. Só por precisar unha cousa da última intervención da concelleira, que non falábamos de apartamentos, falábamos de vivendas de uso turístico. Non, pero eu non o digo por nada se fóramos ben de tempo, pero María Antón, o micro, creo que está apagado. Pois non me resisto a facer unha pequena referencia á intervención da señora Lois no pleno da semana pasada con respecto ao noso grupo. É unha mágoa que entón o alcalde non fixera uso do seu turno para defender a honorabilidade destes concelleiros tan encendido como que fixo hoxe ante a intervención do meu compañeiro Brunete. Semella que vostedes teñen a mandíbula de cristal. Vostede afirmou que desde que chegaron, e o afirmou entón e hoxe, chegaron a intentaron marcar diferenzas co goberno do Partido Popular. Eu entendo que a voz foi que o conseguiu. Pasamos dun goberno de xestión da cidade ao goberno da nada, e por nada, cero. É dicir, non sabemos tampouco os términos cos que temos que manexar. É claro que non nos parecemos, señora Lois, nos non cesamos a personal elexido nun proceso de concorrencia competitiva, non teríamos unha plaza de persoal 2 anos vacante tan importante como o do director xerente do auditorio, non teríamos unha plaza vacante do director da banda de música máis dun ano,
Non botaríamos o personal da OCIR desmantelando esta oficina sen falar con eles, non deixaríamos as chaves do equipamento municipal como a Casa da Xuventude para desenvolver proxectos directamente de pura guasa antimunícipes, cando vos son o goberno. Por poñer algúns exemplos. E sabe por qué? Porque nós gobernamos para todos os cidadáns e somos responsables. Non temos alergia aos prazos, somos previsores e somos traballadores. Non sei se vostedes carecen de previsión, de capacidade ou de traballo. E hoxe aquí traemos unha demostración máis da súa despreocupación por un área tan sensible e importante para a cidade como é o turismo. O acaba de amosar coa súa resposta. Neste caso, trátase da atención turística. Vostede sabe, supoño, que a empresa turística de Santiago, de xeito regular, fai unha convocatoria pública para elaborar unhas listas previas que serán as que rexan a contratación temporal de persoal. Son plazas de auxiliares de información turística de carácter temporal para reforzo do servizo de información turística, cobertura de baixas e vacacións do personal de información. Se miramos a página web, que semella que a concelleira non mira moitas veces, porque senón daríalle un pouco de vergoña a falta de transparencia, estas prazas foron convocadas no ano 11 para os 3 anos seguintes, no ano 14 para os 3 anos seguintes, e así chegamos hasta 2017, xuño, sen convocatoria e coa lista caducada no mes de maio. E agora en que situación estamos? Teñen vostedes outro modelo que aplicar? Será unha desas accións transformadoras e innovadoras das que falaba a semana pasada? Como vai afrontar as baixas das vacacións, o reforzo da área de información turística? Cal é o motivo polo que non se teñen renovado en tempo e forma as listas previas para a contratación temporal de auxiliares de información de turismo e as previsións existentes para garantir a plena prestación deste servizo ao longo deste ano e de cara ao futuro? Nada máis, grazas. Marta. Señora María Antón, debería ler ben o regulamento e o novo regulamento, porque vostede está facendo un mal uso dun tempo que lle corresponde cunha formulación dunha pregunta. Non debe largar aquí un speech sobre un pleno anterior, porque está vostede molesta, porque non lle gusta o que o grupo de goberno lle ten que decir. Pero eu non vou a respostar as súas, non vou a facerlle o xogo as súas provocacións, vou a contestar a súa pregunta. A plena prestación do Servicio de Información Turística Municipal para o longo deste ano está garantido en base ás contratacións temporais que se fixeron a partires das listas previas vixentes no momento de ditas contratacións, seguindo en todo momento as normativas e os procedementos correspondentes, señora María Antón. Polo tanto, non é certo que se empregan listas non renovadas en tempo e forma para a contratación de auxiliares de información de turismo, como se dá a entender na formulación da súa pregunta. De cara á temporada de verán do 2018, momento no que sería preciso facer precisamente novas contratacións temporais de auxiliares de información, elaboraránse unhas novas listas seguindo as normativas e procedementos establecidos. Decidiuse non facer estas listas neste momento xa metidos na temporada de verán, precisamente para non interferir no servizo e garantir a súa plena prestación. Moitas grazas. A seguinte pregunta é do BNG sobre a liña de autobús número 6 San Marcos Os Tilos. Sí, moi brevemente, señor alcalde. Traemos esta pregunta porque recibimos reiteradas queixas de veciños e veciñas de diferentes ámbitos de Santiago a respecto do funcionamento da liña 6 que, como saben, une San Marcos cos Tilos. En concreto, recibimos reiteradas queixas a respecto do incumplimento de horarios e tamén do estado de mantemento dos propios autocares. A parte de que a funcionalidade fundamental deste servicio ten que ser, evidentemente, dar servicio, valga a redundancia, á propia veciñanza deses barrios e parroquias, o que é certo que tamén esa liña pasa por un dos tramos máis importantes do Camiño de Santiago e, polo tanto, recollendo a visitantes por diferentes hotéis que están ao carón do itinerario desa liña 6, polo que tamén non dá precisamente a mellor imaxe que se pudera dar da cidade que nos visita. Por lo tanto, nos o que preguntamos é se o Goberno Municipal ten constancia destas queixas e se pensa tomar algún tipo de medida. Gracias, Jorge. Boas tardes de novo a todos e a todas. Si temos constancia desas queixas veciñais. De feito,
No transcurso horario de verán manteremos as frecuencias de inverno, que é unha das peticións que nos fan. En con respecto ao tema da sustitución dos autobuses, aprobouse en Xunta de Goberno o cambio de 7 autobuses, xa se materializou ca incorporación de 4 unidades, quedando 3 pendientes. Con esta incorporación destes 7 autobuses melloraremos a flota, e o que sí podemos decir con respecto a pregunta é que o cumprimento de puntualidade do servicio da liña 6 no que vai de ano está nun 92,35% cun retraso inferior aos 5 minutos. A partir de aí hai un 4% con un retraso entre 4 e 8 e só un 3% supera os 8 minutos. Retrasos que a todos nos gustaría reducir, pero que creo que son os números bastante honrosos, tendo en conta os problemas de tráfico que hai a veces en horas punta e o cumprimento dos horarios. A nós tamén nos preocupa o transporte e a imaxe dada cara aos turistas, pero preocupanos moito máis e así o expresamos de cara á veciñanza, e o noso compromiso con ela é mellorar o servizo, e por eso ampliamos horarios ou mantemos os horarios de inverno durante o proceso de verán. E a seguinte pregunta do Partido Socialista sobre o programa bucodental dirixido a persoas en recursos en risco de exclusión social. Milagros. Moitas grazas, señor alcalde, e boa tarde a todas e todos outra vez. O Grupo Municipal Socialista presentou unha emenda aos orzamentos municipais do 2016 co obxecto de incorporar a Ordenanza de Garantía Básica Cidadá un programa de saúde bucodental mediante un convenio que se firmaría o Concello coa USC. Un programa que iría dirixido a persoas sen recursos e en risco de exclusión social, cuxa partida inicial para nós ascendía a 90.000 euros, pero en ese momento o Grupo de Goberno aceptou a nosa emenda cunha rebaixa para ese ano 2016 de 20.000 euros. Este programa, para persoas con dificultades económicas, para nós ten unha gran importancia. A saúde dental non teño que recordar que é de relevancia en termos de saúde xeral, pero tamén é moi importante no eido da estética, e cando estou a falar da estética non o fago de unha perspectiva frívola ou superficial, senón con vistas á inserción e integración laboral, social e mesmo escolar. As enfermidades na cavidade oral agraváronse para moitas persoas por mor da crisis, xa que non poden asumir os custos elevados das consultas privadas. Neste momento, o Sergas non conta con programas de actuación en adultos, excepto as exodoncias, non tendo cobertura de ningún tipo aqueles pacientes que necesitan algún tipo de rehabilitación conservadora ou protética. Tamén no caso das nenas e dos nenos, a posta en marcha deste convenio supliría as carencias que amosan os programas actuais do Sergas para esta poboación. Estamos a falar de obturacións en dentes temporais ou de endodoncias, incluso de algún tratamento de ortodoncia. A Facultade de Odontoloxía de Santiago, además da súa importante actividade docente, conta máis de 30 anos de experiencia de actividade asistencial. Polo tanto, acordar un convenio onde se plasmen os obxectivos explicados anteriormente sería un fito non só a nivel de Galicia, senón tamén a nivel estatal, xa que o financiamento sería do 100%. Pero durante o ano 2016, a Concellaría de Servicios Sociais non foi quen de levar a cabo este pioneiro programa, e novamente, no orzamento de 2017, o Grupo Municipal Socialista volve a insistir na posta en marcha desta actuación. Pero certo é que a día de hoxe, 6 meses despois desto último que acabo de contar, non temos noticia algunha da súa posta en marcha. Por todo isto, é polo que o noso grupo presenta ao Pleno a seguinte pregunta para a súa contestación oral. Cando pensa o Grupo de Goberno pôr en marcha o programa orzamentado para asistencia bucodental dirixido a persoas sen recursos e en risco de exclusión social, e cales son os motivos que ata de agora podan xustificar esta inacción do Goberno para asinar o convenio correspondente? Moitas grazas. Concha.
Bueno, boa tarde. En primeiro lugar, agradecerlle a Mila a pregunta, porque unha pregunta sempre é unha boa oportunidade para unha resposta e para a transparencia. Entonces, voulle a decir que o convenio para o desenvolvemento do programa de saúde bucodental está redactado de acordo coa USC, en particular coa Facultade de Odontoloxía, desde finais do 2016. A principios deste ano, realizamos un estudo económico que mostra que, ademais do importante valor social que ten este convenio, tanto para a formación do estudantado como fundamentalmente para as persoas beneficiadas dunha prestación non cuberta polo sistema público de saúde e de vital importancia, como acaba de relatar, e tamén económicamente ventaxoso para o Concello porque a prestación de servizo é significativamente máis barata que a ofertada por empresas prestadoras de servicios semellantes no contorno. Por eso, no orzamento de 2017 fíxose unha reserva de crédito de 70.000 euros para este convenio, tal e como acordamos no proceso de aprobación de orzamentos. A asinatura do mesmo deste convenio únicamente está pendente de que se aclaren e se resolvan algunhas trabas administrativas e económicas que faen que a día de hoxe a USC teña algún saldo pendente co Concello de Santiago, que non permite a asinatura deste convenio e tamén de outros previstos coa USC. Constame que a Concelleira de Economía e Facenda e o xerente da USC traballan arreo para solventar canto antes estas trabas e agardo que se asine o convenio coa maior brevidade posible. En canto ás prestacións que se aproban con abeiro a Ordenanza de Garantía Básica Cidadá, estánse tramitando e utilizando gasto co correspondente informe e xustificación. Gracias, Concha. Queda a última das preguntas, que é do Partido Popular, sobre o local sociocultural de San Pedro. Boas tardes, compañeiros e compañeiros. Ben, no anexo 1 do prego de prescripción técnicas para a contratación do servizo de dinamización e mediación sociocultural da rede de centros cívicos do Concello de Santiago, fais unha enumeración e descripción das instalacións que integran esa rede e onde se desenvolven as actividades de dinamización. No documento inclúese na categoría de locais socioculturais un local ao parecer situado pola zona de San Pedro cunha superficie de 155 metros cuadrados. Segundo se sinala no citado prego, trátase do único local incluído na relación que conta cun réxime de uso de alugueiro privado. Non se detalla vinculación ninguna con asociación ou entidade veciñal concreta. E no apartado onde se recollen as fichas de cada un dos 44 inmobles da rede sociocultural, o campo destinado a incluir o enderezo aparece baleiro. Este local de San Pedro non figura tampouco na páxina web municipal dedicada aos centros socioculturais e non consta o tipo de actividades culturais que nese lugar se realizan. Por todas estas incógnitas, suscitamos a pregunta que presentamos a este pleno nos seguintes termos. Cal é a localización exacta do local sociocultural de San Pedro? Quen paga o seu aluguer? E cal é a razón pola que se inclúe este local na rede municipal de centros socioculturais do Concello de Santiago? Moitas gracias. Gracias, Pepa. Concha. Bueno, a localización do local sociocultural referido está na Corredoira das Fragas número 27. Bueno, desde o ano 1996, este local aloxa de xeito estable a Asociación Veciñal e Xuntanza, a Asociación Cultural Coral e Xuntanza e a Asociación Cultural de San Pedro. E de xeito habitual, outras tan diversas e variadas como a Marcha Mundial das Mulleres, o Grupo Carauta Teatro, o Colectivo As da Agulla, o Grupo de Mulleres Abelas Ailas, o Coro da Rá ou a ONG Necane. E tamén varias comunidades de propietarios. E de xeito ocasional, actividades da Coordinadora Galega do ONG, o Foro Galego de Migración, a Plataforma polo Emprego, ou Interred ou o Colectivo Renda Básica. Ten unha importante ocupación e máis de 400 actividades programadas anualmente. O Concello de Santiago de Compostela, desde o inicio, desde o orixe, desde os anos 90, e con excepción do período comprendido entre 2012 e ata a actualidade, asumiu os gastos de alugueiro e servizos básicos deste local, como asumen diferentes barrios da cidade, por exemplo, as Cancelas, Casas Novas ou Casco Histórico, por citar algúns. Igualmente, este local das
fraguas estivo sempre incorporado na rede de centros socioculturais para o desenvolvemento da programación e actividades da rede de centros socioculturais, porque, como ben saben, o Centro Sociocultural da Tríscula, que se inaugurou en 2003, resulta pequeno e insuficiente para acoller a intensa, diversa actividade social e cultural que manteñen os colectivos deste barrio. Por iso, estaba incorporado no prego de dinamización de centros socioculturais de 2009 e desapareceu do prego de 2012. Actualmente recuperámolo e incorporámolo, ao tempo que estamos traballando en colaboración cas asociacións referidas do barrio para adecualo á normativa vixente en materia de habitabilidade e usos. Eu creo que a pregunta tiña que ser por que se excluiu ese centro sociocultural do prego de 2012 e se deixou un barrio como o de San Pedro sen os espazos e sen a programación de actividades da rede de centros socioculturais. E agora non sirve que foron recortes, porque houve recortes, pero destináronse moitos diñeiros a outros gastos, por citar algúns, pois publicidade ou subvencións ás que se buscaban facturas. Ou tamén pode ser que estuvo excluído porque incomodaba a intensa participación, actividade e exercizo de cidadanía crítica, bueno, dese barrio e do tecido asociativo. Bueno, gracias, Concha. Vamos a seguir. Pasaríamos a toma en consideración das mocións presentadas polos grupos municipais, que como cada pleno vense aprobando a urxencia das mesmas, señor secretario. E empezaríamos... Urxencia, perdón, é unanimidade, non? Sí. E empezaríamos por unha moción do BNG para executar de urxencia a urbanización na Rúa Baliño número 11, que xustificou a intervención do veciño Vicente Couselo. Así que, Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. A verdade é que na propia intervención deste veciño pois xa explicaba o fundamental, non? Como lembrarán todos e todas, pois no mes de novembro do ano pasado o noso grupo trouxo a este pleno unha pregunta oral na que denunciábamos que na Rúa Baliño hai un tramo sen urbanizar, nun estado, desde o noso punto de vista, lamentável de abandono, onde non hai beira rúa, hai unha escaleira a medio construir e un espazo perigoso para as crianzas que atallan a escola de Monte dos Postes. Os propietarios e propietarias dos edificios lindeiros fixeron fronte ás súas obrigas e pagaron as súas respectivas cuotas de urbanización xa no ano 99, e neste Concello acordouse aprobar a redacción dun proxecto de urbanización para o ámbito UA11 do Periconcheiros, Cotaredo, San Lázaro. E a veciñanza pois, o que solicita é que despois de tanto tempo se remate a urbanización e o acondicionamento do entorno correspondente ao edificio situado na Rúa Baliño número 11. Naquela altura do mes de novembro, o que se nos respondía por parte do Concelleiro de Espacios Cidáns é que era que desde o Goberno Municipal pois xa se concretara pois un contrato que estaba en redacción na actualidade a respecto do proxecto que estaría a finais de ano redactado, finais do ano 2016. A idea era que houvese unha partida orzamentaria que xa estaba prevista para poder acometer esas obras, que se nos decía que era de 78.000 euros, e a partir de aí, con unha rematado proxecto, se pudiera executar a obra e que contaban que pudiera ser a principios do vindeiro ano, entendo que 2017. Unha vez que estamos no ecuador do ano, creo que ten sentido preguntar en que estado está esa actuación, e creo que é comprensible tamén a preocupación dos veciños e veciñas que, como digo, desde que se aprobou isto no 99 xa choveu, e en calquera caso ven de vello, pero tamén hai un compromiso firme e queremos saber en que situación se atopa iso. Moitas gracias, Rubén. Gonzalo. Sí, moi breve. O voto do Grupo Municipal Socialista vai ser favorable, e solamente decir que o Concelleiro de Espacios Cidadáns sempre acerta, Rubén. Ti sempre decías que mes, ano, pero nunca di nin que mes, nin que ano. Entón, a ver se hoxe sacamos ese compromiso en firme para que realmente diga dentro de 2 meses do ano 2017. A ver se é verdade.
Grazas. Gracias, Gonzalo. Teresa. Me voy a repetir, totalmente de acuerdo con lo expresado por el BNG y únicamente poner de manifiesto pues, que las cosas que en este pleno son dichas o comprometidas por el Grupo de Gobierno, con la excepción de lo expresado por el consejero de Medio Rural, se las lleva el viento, como hemos visto hoy en varios casos. Nada más. Pois a min das preguntas que máis me gustan sempre cando traemos a este tipo de cousas aquí é empezar polo pasado. Porque resulta que estamos cunha unidade de actuación que ten a súa reparcelación aprobada no ano 99, ano no cal se ingresan as cuotas de urbanización, ano no que, por certo, estaban no goberno municipal o PSOE e o BNG. No ano 1999. A partir de aí, iníciase un proceso para que a administración poda levar adiante esas obras de urbanización para rematar ese estudio de detalle da Unidade de Actuación 11 do Valiño. Retomando a memoria, resulta que a Xunta de Goberno Local na sesión do 16 do 2 de 2010 tomou o acordo de redacción dun proxecto de urbanización e da posterior execución das obras previa aprobación do proxecto. Un ano e medio despois houbo eleccións, pero durante ese ano e medio despois ese novo goberno de progreso de PSOE e BNG tampouco fixo nada desde o 16 do 2 do 2010 ata as eleccións do 2015 na que entrou o Partido Popular. E entón Teresa fala ahora mismo de que se retrasa este goberno, pero bueno, máis retraso que 4 anos sin facer nada creo que non hai. Entón eu creo que hai que ir deixando as cousas clariñas. Durante 4 anos do Partido Popular neste tema non se fixo nada. Co cal, sí, eu con data, sí podo decir que con data 9 de novembro de 2015 recíbese no Concello escrito do Valedor do Pobo solicitando información sobre o estado de tramitación do expediente. Tras a revisión do expediente deuse contestación ao Valedor con data 3 de febreiro de 2016 mediante informe no cal se indica que no acordo da Xunta de Goberno ata a data de informe non consta ningunha actuación das corporacións anteriores e que se proceda a dar conta ao Concelleiro de Espazos Cidadáns. Con data 10 de febreiro de 2016 iníciase o procedimento de contratación dunha asistencia técnica para a redacción do proxecto de urbanización en cuestión coa elaboración do oportuno prego de condicións. Con data de 1 de abril de 2016 recibidas as tres ofertas económicas de 3 estudios de arquitectura, iníciase o procedimento para poder contratar e hai un informe de valoración técnica o 12 de abril de 2016. Con data 9 de xuño de 2016 remítese a oferta á Dirección de Urbanismo para facer a tramitación que remátase despois do Bran e que dá que o 26 de decembro de 2016. Quero recordar que cando se nos pregunta por parte do BNG e o mes de novembro, naquel momento xa estaba contratada a redacción do proxecto e en execución a redacción do proxecto. Digo, con data 26 de decembro de 2016 se presenta o anteproxecto para a súa revisión, sendo emitido o correspondente informe técnico o 30 de xaneiro de 2017. Segundo o cal, deben solicitarse informes aos seguintes departamentos e organismos sectoriais: Arqueoloxía do Concello, Cartografía, Parques e Xardíns, Viacua, Alumeado Público e Patrimonio. Durante o mes de febreiro recíbense a totalidade dos informes solicitados, con excepción da solicitude que se lle remite á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural por estar este ámbito no Camiño de Santiago. Este informe se lle remite á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural no mes de febreiro. A Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia informa, temos recepción dese informe no Concello o día 29 de maio de 2017. Quero recordar que todos os informes municipais estaban do mes de marzo. O informe da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural recíbese no Concello 29 de maio de 2017. Dito informe resulta favorable, aínda que cunha serie de condicións de carácter xenéricos que deben ser aclaradas ca Dirección Xeral por parte do Estudio de Arquitectura para poder ter o proxecto de execución completo. Antes, Vicente, o que, bueno,
xa teño oportunidade de saludar con frecuencia no Concello e irlle contando como vai a tramitación deste proxecto. Decía que non había informe de patrimonio. Bueno, o informe de patrimonio que está aquí recíbese o día 29 de maio e nos di que é precisamente un favorable condicionado a modificar certas cousas porque entende que o acabado dos muretes de formigón que se presentan é un pouco impactante para o Camiño de Santiago e que require que haxa máis zonas con sombra. Por lo tanto, este goberno municipal si está traballando para resolver isto desde que temos coñecemento do problema a través das queixas de Vicente e a recepción do informe do Valedor do Pobo. Eu tamén entendo que a lentitude nesta administración para cumprir todos os pasos e cumprir con toda a legalidade a veces faise un pouco exasperante e todos sufrimos eso. Xa me gustaría a min poder decir os prazos como facía o primeiro ano, pero agora xa aprendín a non dar prazos porque a min o que máis me sorprende é que a veces tardemos, xa non digo dentro do Concello, sino que neste caso tamén a Consellería de Cultura a través do seu informe de Medio Ambiente de Patrimonio que tarda máis de 3 meses, os nosos informes tardan 3 meses, poder contratar o proxecto, pedir as propostas económicas, bueno, pois dilatouse no tempo cerca dun ano. O que sí podo decir é que desde que se preguntou en novembro seguimos con toda a tramitación. Cando se modifique ese proxecto poderemos iniciar a contratación e facer algo que recordo. Desde o ano 99 ata o 2011 puido facer o goberno do Partido Socialista e o BNG e dende o ano 2011 ao 2015 puido facer o goberno do Partido Popular. Por lo tanto, nós seguimos traballando, os prazos por desgracia non son os que a todos nos gustarían, pero polo menos imos indo e imos facendo o traballo. Rubén. Sí, eu a verdade é que me quedaba co contestación do ano pasado, porque eu creo que nese tipo de contestacións pues imos a peor, pero bueno, cada un o seu, non? Eu, desde logo, non é que sexa alérxico aos prazos, eu que creo que os prazos hai que dalos con cuidado para non ser falsas expectativas. Entón, non foi o BNG quen dixo neste pleno que isto iba a estar solucionado ao principio de ano. Simplemente eso, eu creo que hai un veciño que estivo aquí no pleno de novembro que escutou o concelleiro dicir que a principios de 2017 teño acta, se queres leoche as palabras textuais, que escoitou o concelleiro dicir que iba a estar feita a obra a principios de 2017, non está, e pregunta como está a situación. Ben, hai unha explicación razonable, eu non lle vexo ningún problema, que se dilatou un prazo, non hai ningún problema, creo que non hai que dramatizar en exceso. A partir de aí, unha reflexión tamén de fondo, non? Eu polo feito de que durante un período prolongado de tempo no que o Bloque Nacionalista Galego ou outra organización política tivera responsabilidades de goberno nesta institución ou inhabilite para atender unha demanda veciñal sobre algo, pois desde logo con nós pican en pedra, vamos, porque seguiremos traendo todas as reivindicacións que nos fagan chegar os veciños, porque é o noso traballo como grupo de oposición. Se fose goberno, aseguro que estaría intentando solucionar ese problema. Son oposición, o meu traballo é atender unha petición veciñal, traela a este pleno e intentar presionar para que se execute. E o seguiremos facendo, non teña problema. Gonzalo, algo que decir? Sí, un pouco o mismo. Eu non estaba nin no 99, nin estaba no 2010, pero sí que estiven no novembro de 2016. Entonces aí estas palabras, pois quen a dixo foi o actual concelleiro que é o que está gobernando, ni máis ni menos. Teresa. Se puede perder mucho tiempo mirando para atrás, investigando el pasado, es una forma de hacer las cosas, y también se puede perder muchas energías yendo hacia adelante. Yo solo lo que digo es que, sobre todo, cuando estamos hablando con vecinos, hay que ser prudente. Me refiero a declaraciones hechas en Vista Alegre, declaraciones hechas en muchos sitios, no de, está en 6 meses. Yo creo que no se deben generar falsas expectativas. Igual es un aprendizaje, a mí también me pasó y lo entiendo. A veces creí que las cosas iban a estar más rápido y no están. Pero creo que con esto hay que ser prudente, nada más. Eu creo que hai que ser prudente, pero hai que ir facendo as cousas. Entón, no mes de novembro, eu dixen que se iba a entregar o proxecto, a finais de ano e o proxecto entregouse. Na actualidade, cando este o proxecto rematado, porque se non estaba ben, non podíamos iniciar a licitación, evidentemente. Entón, o proxecto ten reparos por parte da Consellería, mentre non resolvamos o proxecto non poderemos iniciar a licitación. Pero o camiño é ese. Eu, como podedes comprender, se falo
de que o proxecto está para ser entregado antes de final de ano, o proxecto entregouse antes de final de ano. A responsabilidade dese proxecto está ben e a tramitación posterior para que hoxe podamos decir que o proxecto está presentado e ten un informe negativo de patrimonio, como podedes comprender, non é responsabilidade miña. A partir da aprobación do proxecto, iniciaremos a licitación. Eu son responsable do que podo ir facendo, non dos tempos que leva a tramitación dese proxecto. O proxecto entregouse en decembro, tal e como eu decía, está pendiente de aprobación por parte da Consellería de Patrimonio. Unha vez que teñamos o proxecto, iniciaremos a licitación da obra e faremos a obra cando sexa posible. Esa é unha expresión máis aceitada, cando sexa posible, e o que eu dixen é que estaba o proxecto que estaba o proxecto en redacción, e que durante o ano 2017 faría esa obra. Sigo dicindo que cando este proxecto aprobado por parte da Consellería poderemos iniciar o proceso de licitación. Imos a votar a favor, porque en total estamos facendo o que nos está reclamando. Por unanimidade, entendo. Unanimidade. A seguinte moción é do BNG para recuperar o Servicio Público de Notificacións de Tráfico recentemente privatizado. Si fai defensa... Sí, moitas grazas, señor alcalde, e un pouco porque, como entendo que a liña argumental vai ter un fío conductor co debate que acabamos de comezar, pois xa anticipo unha cousa, non? O Concello de Santiago ten externalizado ou privatizado desde aí bastante tempo pois o servicio de xestión das multas de tráfico. Eso non é algo que fixera o Goberno de Compostela Aberta, é algo que mantén o Goberno de Compostela Aberta, pero non que fixera o Goberno de Compostela Aberta. Está feito esa externalización a través da empresa SCI, e esa empresa, pois, que era a que viña prestando o servicio desde aí xa bastante tempo, o que se pon en contacto co Concello de Santiago, co Grupo de Goberno, para comunicarlle que entenden que a partir de 2017 a empresa pública Correos subiu as súas tarifas e que, polo tanto, pois, a marxe de beneficio con respecto ao seu proxecto de negocio cando se presentan este concurso público, pois se ve reducido, non? E o que suxiren, e vou subliñar esta palabra porque é a que textualmente empregan no seu escrito, o que lle suxiren o Concello de Santiago é a posibilidade de cambiar a empresa pública Correos por unha das dúas empresas privadas que sondearon que poderían supostamente realizar en igualdade de condicións ou incluso supostamente mellor ese traballo. Esas dúas empresas son Unipos, que por desgraza falaremos nun punto posterior desa empresa, coñecida recentemente polo despedimento dunha compañeira que hoxe nos acompaña exclusivamente polo feito de estar embarazada, e a outra empresa escollida, CEI Postal, tamén coñecida, entre outras cousas, porque foi o Tribunal Supremo quen acabou tumbándolle o seu convenio colectivo por incumprimento de cuestións graves a respecto dos dereitos laborais dos traballadores e traballadoras. Ben, a partir de aí, eu creo que o Concello, desde logo, non debería facilitar ese cambio de empresa, nin afirmar na contestación que se dá a mesma que por parte do Concello que non hai ningún problema. Eu creo que ese tipo de contestacións responden exclusivamente a un criterio económico entendible desde unha perspectiva economicista, pero creo que un goberno, e máximo un goberno como que supostamente defende un determinado tipo de criterios, non debía dar facilidades para ese tipo de cambios. Por qué? Porque creemos que é contradictorio, en primeiro lugar, cunha filosofía de recuperación de xestión pública de servicios públicos. Reitero, este servicio, o de xestión de multas, xa estaba privatizado, pero isto é unha privatización sobre unha privatización. Por lo tanto, creo que non vai nese espírito de asunción directa de servicios externalizados. En segundo lugar, porque creo que tampouco entronca ca filosofía, e antes a concelleira Marta Lois facía referencia a ese ámbito, por exemplo, na estrategia do Plan de Emprego de Santiago, e eu creo que é moi correcta, de cláusulas de tipo social na contratación pública, vai precisamente no sentido contrario, porque como ben comentaban os compañeiros de Correos que interviron, evidentemente, ese abaratamento nos custos sale normalmente, no 99% dos casos, do lombo dos traballadores e das traballadoras e das súas reducións en dereitos
e en materia laboral. Creemos que tamén é contradictoria que a posición que mantivo Compostela Aberta na Diputación da Coruña, na que defendeu precisamente a continuidade de Correos, e tamén contradictoria que a posición que mantén o grupo onde está integrada a Marea no Congreso, Unidos Podemos, que no Congreso dos Diputados defendeu exactamente nesa mesma dirección con respecto ao tema de Correos. Por lo tanto, nos creemos que, desde logo, a opción do Concello non debe ser nunca a de facilitar ese tipo de cambios, e creemos que na contestación que se lle a empresa, pois desde logo se lle facilita, se lle autoriza e se lle di que lle parece perfecto. Nos creemos que eso non é así, que entre unha empresa pública e unha empresa privada hai que primar polo menos a empresa pública, e tamén creemos que o servicio, tal e como comentaban os compañeros de Correos, pois é unha cuestión un pouco, vamos a deixalo en anómala, porque ao final esta empresa vai a facer o servicio do ámbito urbano e deixará precisamente a Correos o servicio menos rentable, que é o das notificacións do rural. E por último, se me permiten, xa casi como brincadeira, está buscando agora, xa non me acordo moi ben, vi agora hai pouco un fío de Compostela Aberta a respecto deste tema, onde dicían que o BNG mentía e que ademais que o BNG alarmaba a respecto da posibilidade de que nos poidéramos quedar sin servicio de notificacións no rural. Eu creo que os veciños de Santiago poden ter moitas preocupacións. Estou convencido de que non hai ninguén que este preocupado de que non lle chegue ao rural as notificacións das multas. Estou convencidísimo, pero en calquera caso, nunca dixemos nada diso, nunca dixemos nada diso. Entonces, en calquera caso, creo que unha decisión errada e que non é na dirección que, desde logo, se di que se está seguindo noutros ámbitos, sexa no de política laboral, sexa no de política social, con cláusulas de tipo social, ou sexa no ámbito de recuperación de servicios externalizados. Paco. Grazas, señor alcalde. Ben, vou tentar de ser breve. Nos entendemos que un goberno, unha administración, se preocupe polo prezo que paga, polo tanto, polo custe que para el ten prestar un servizo, porque, en definitiva, estamos falando do diñeiro que sae dos impostos de toda a veciñanza. O certo é que, claro, ese prezo non é todo. Non é todo. Temos que prestar atención tamén á calidade. Non soamente, neste caso, a calidade dos servizos, senón tamén a calidade no emprego. As administracións teñen unha certa tendencia que, por mirar precisamente a cuestión dos prezos, teñen certa tendencia a confundir o concurso ca subasta. Estamos falando dun concurso no que primeiro hai que valorar a calidade. Eu dubido moito de que nesta ocasión nos atopemos con unha empresa privada que teña unhas economías de escala que non ten Correos, a empresa pública. Dubido moito que eso sexa así. Ademais, efectivamente, como moi ben explicou o vocero do Bloque Nacionalista Galego, o que está facendo a empresa privada é unha selección de riscos. Para min, déixame, a parte do negocio máis rendible, a parte do negocio que pode dar perdas, eso queda para a empresa pública. Por lo tanto, nos o que entendemos é que haberá que valorar conxuntamente a prestación dos servizos, tanto na cidade como no rural, e, polo tanto, dai ter unha decisión. Eu descoñezo, tamén o digo, descoñezo e gustaríame escoitar agora o representante de Compostela Aberta cal é a comparativa de calidade e de prezo para tomar a decisión que se tomou, tendo en conta, ademais, que o que se está facendo é iso, selección de riscos, o que é rendible para a empresa privada, o que non é rendible para a empresa municipal. Gracias. Por parte do Partido Popular, Manuel. Vou ser moi breve, porque esta moción do BNG entendemos que ten un doble senso. Por unha banda, o que é mostrar o apoio a unha empresa pública como é Correos, desde o cal, nós apoiamos a Correos, apoiamos que sexa unha empresa pública, apoiamos todo o que representa a Correos pola súa historia ao longo dos anos, e logo tamén faise referencia a que debese recuperar un servicio privatizado. Nese punto creo que non carece de senso que entremos ahora a entrar a debatir se se debe levar a cabo que a prestación por un sector privado, por o sector público. Non sempre fomos partidarios da colaboración público-privada. Xa se debatiu neste pleno sobre os temas da municipalización e sobre se se debe levar a cabo os servicios polo sector público ou polo sector privado. Nós o que somos partidarios é de que se cumpla a lei. Neste caso, en materia de servicios postales, hai unha lei moi clara, que é a 43/2010 do sector postal, que marca a libre concurrencia.
E o que sí somos partidarios é de que se cumpla tamén o marcado polos informes de intervención da asesoría xurídica, de que se saquen uns pregos para todo aquilo relacionado co que son as notificacións, uns pregos onde se recollan unha serie de garantías para evitar que cando se levan a cabo subcontratacións poden pasar feitos que son totalmente desexables. En ese senso, si que o BNG pon de manifesto na súa moción que as administracións públicas teñen tamén unha obriga de velar porque se cumpla por parte das empresas por determinadas condicións con respecto ao personal e aos subcontratistas. En ese senso, sí que hai que decir que examinando os pregos que se están a levar a cabo para os expedientes de contratación, vemos que non se están a aproveitar todos os mecanismos que marca a lei, como sería o establecido no artigo 228 bis, ou tamén no que é o tema da subcontratación, porque sempre se vai o porcentaxe máximo que marca a lei, con as consecuencias negativas que eso pode traer, que, bueno, isto é algo que se ven facendo aquí nesta casa, pero creo que se debería cambiar. Por lo tanto, nos apoyamos o que a Correos como empresa pública, sí, totalmente de acordo. No tema de recuperar o que sería o servicio, creo que ahora mismo non ten sentido entrar a debatir si se deben prestar as notificacións desde o ámbito público ou desde o ámbito privado. O que hai que cumprir a lei, o que hai que cumprir o que marcan os informes de intervención e os informes de asesoría xurídica é facer pregos con garantías para evitar que se levan a cabo actuacións que eu creo que ningún dos que estamos aquí desexaría con respecto aos traballadores. Mais nada. Gracias, Xan. Ben, olas a todos. Eu, no fondo, que marcaron os tres grupos de apoio a unha empresa pública, etc., non teño ningún problema, é evidente. Concordo con todo iso, pero sí que quería contextualizar de que estamos falando aquí, porque eu creo que as afirmacións que aquí se dan non se axustan exactamente á realidade. En primeiro lugar, para privatizar un servicio hai que ter un servicio. Este Concello non ten ningún vínculo contractual nin con Servizo de Correos nin con calqueira outro. Non existe ningún contrato asinado polo Concello co Servizo de Correos ni tampouco coa empresa CI Postal, neste caso, nin con Unipost. Porén, o Concello sí que mantén a súa xestión con Correos. En 2016 gastamos máis de 350.000 euros en distintas notificacións e envíos de correos, desde xestión tributaria, inspección fiscal, urbanismo, etc. Segundo, efectivamente, a empresa SCI xestiona a tramitación de infraccións de multas e, por poñer un marco temporal, aínda que xa adiantou o Rubén, leva facendo isto desde o ano 1998. O último concurso que se acabou ao respecto foi no 2014 e no prego de prescripcións técnicas do contrato, no seu artigo 2, apartado B, dispón: a notificación dos citados expedientes sancionadores tanto das denuncias non notificadas no acto, os denunciados como os das sancións, a través de métodos áxiles de eficaces, o adxudicatorio poderá empregar calqueira operador postal autorizado polo Ministerio de Fomento nas condicións finxadas pola lei, etc., etc. Na selección do operador primeiro a custo, que non poderá superar o establecido polo Concello para a empresa Correos. Serán por conta do adxudicatario, segundo a súa oferta e a adxudicación, os gastos derivados do servizo postal. Ben, a entidade SCI SL, na oferta presentada para a adxudicación dese contrato, propuña a posibilidade de empregar o seu propio operador postal, que no intre da tramitación do expediente de contratación tiña a empresa ou outro alleo. Ben, polo tanto, a posibilidade de utilizar un operador postal distinto a Correos está prevista no contrato adxudicado á entidade SCI no 2014. Supoño que todos vostedes estuveron aquí, pasaron por responsabilidades de goberno e saben que este tipo de contratos son como as tabas da lei, non son modificables, polo que este goberno está xestionando o que ten e o que lle marca a lei. De calquera xeito, esta suposta privatización, insisto, non existe. Este Concello continúa a traballar con Correos, como indican as facturas que pagamos periódicamente, e o que hai é unha empresa que xestiona a tramitación de multas municipais e que toma determinadas decisións empresariais que podamos estar de acordo ou non, pero que así o permite o prego de condicións. Mais nada. Rubén. Sí, eu con todos os respetos o Concello de Sanduro. Eu creo que esa liña argumental ten un problema. Non? Eu agora lembraba, non? Eu lembrome neste pleno, non hai moitos anos houve un conflito sindical e político importante con respecto á recollida do lixo, e aquí dicía un alcalde: a mí non me mire, é un problema da empresa cos traballadores, o Concello non ten nada que ver con iso. Dicía: home, mire, o servicio é público e o servicio é o Concello, outra cousa que usted o teña privatizado.
Ora, o último responsable do que pasa na prestación do servicio é vostede, o Concello. Entonces, a mí non me vale decir que o Concello non ten ningún vínculo con Correos. Aquí hai un servicio que é a xestión de multas e ata agora a notificación desas multas facíase a través de Correos, con independencia que fose a través dunha subcontrata dunha empresa coa que se externaliza ese servicio. E eu creo que eso non lle debe resultar indiferente ao Concello, non? Entón, apartado o debate da municipalización e centrándonos neste caso concreto. Hai unha empresa que ten ese servicio e aparte que creo que é unha empresa que non fai mal precisamente o seu traballo. Perfecto, non hai ningún problema. Hai unha empresa que se pon en contacto co Concello e lle di, oiga, mire, eu viña traballando con Correos e todo era moi rico e moi abundante. Agora o que pasa é que supostamente en 2017 Correos subiu as tarifas e eu gaño menos si Correos sube as tarifas e sigo traballando con Correos. Importalle a vostede si cambio de empresa por outra máis barata? E o que lle contesto ao Concello é non me importa en absoluto, está totalmente justificado. Ese é o problema para mí. Ese é o problema para mí. Creo que esa é a contestación non correcta. Creo que o Concello debería dicir, oiga, mire, que Correos é unha empresa pública, para nós sería moito mellor que as notificacións do Concello de Santiago se fixeran así, porque incluso podemos meternos ahora incluso nun debate que non é doado, por certo, si formalmente o Concello tería potestade para negarse o cambio de empresa. Pero incluso, vamos a supor que non, que é máis que discutible, pero vamos a supor que non. Eu o que pediría que, por lo menos, a contestación formal do Concello non fora avanti populi, que a contestación fora, oye, mire, eu creo que esas empresas pois non se caracterizan precisamente por respetar as condicións sociolaborais dos seus traballadores, aquí se viña prestando un servicio con Correos, que ten unha profesionalidade de outro tipo, pode dar o servicio conxunto do termo municipal, non só o centro, e ten unhas condicións laborais e de outro tipo, aparte de ser unha empresa pública, que non teñen estas outras empresas. Entón, se vostede me pide a empresa, porque na miña primeira intervención é que me chamou poderosamente a atención, un escrito correctísimo de SCI o Concello, di, despois de constatar todo isto, suxerimos ao Concello, o cambio de empresa de tal. Bueno, pois ante unha petición de unha suxestión da empresa, pois tamén había, polo menos, a posibilidade de contestar, oiga, mire, desde logo, e despois incluso jurídicamente, mirar se se podía impedir ou non, que xa digo, pode ser discutible. Agora, polo menos, decirle, mira, pois, a vontade do Concello pois, non vai nesa dirección, non? E eu creo que iso pois é unha cuestión que non é menor, non? Na intervención que se fixo aquí ao principio deste pleno, pois se daban datos que eu creo que son suficientemente relevantes, non? Da importancia que ten a propia plantilla de Correos en Santiago, a que se lle merma unha parte de carga de traballo pois que tampouco é menor e a ninguén se escapa que iso ao final sempre acaba tendo consecuencias e por outra parte xa digo, desde unha perspectiva máis filosófica, eso non vai na liña do que tanto temos debatido aquí pois da remunicipalización da hora do guindastre, eso non vai na liña do que tanto temos debatido aquí e posteriormente creo que hai unha proposta do Grupo Socialista para facer unha reserva de emprego tamén pois noutro ámbito e o que temos falado no punto anterior creo que non vai nesa liña e desde logo é antitético co que o seu grupo defendeu na Diputación da Coruña e, como digo, co que teñen defendido no Consello dos Diputados. É o que nos limitamos. Nos non alarmamos ni mentimos, polo menos non conscientemente. Non? Paco. Moi brevemente. Bueno, eu penso, o primeiro, xa que ninguén dixo aquí no pleno no debate desta moción, pois que a decisión de Compostela Aberta fora ilegal. Eso non o dixo ninguén. Vale? O segundo é unha cuestión conceptual, é dicir, cando pasas dunha xestión directa a unha xestión do servizo por empresa pública, eso é un nivel de privatización. Cando pasas da xestión dunha empresa pública a unha xestión da empresa privada dese servizo, eso xa é outro avance na privatización. Por lo tanto, as dúas son privatizacións. Por lo tanto, isto, abandonar unha empresa pública por unha empresa privada, conceptualmente é privatización. E o terceiro é que non se nos aclarou, ao menos o noso grupo, cal é a situación do custe e calidade dese cambio de empresa. Dende logo, calidade no que é o emprego, pois clarísimamente non.
Non hai máis calidade no emprego que en Correos e tampouco se nos demostra que exista máis calidade na prestación de servizo por parte desta empresa privada que, insisto, ademais está facendo selección de riscos. Nos diante de non aclarársenos esa mellor ratio de custe e calidade de cara á empresa privada, nos, por ese motivo, imos votar a favor da moción do Bloque Nacionalista Galego. Non fixamos a nosa posición esperando ter información, pero diante esa falta de información nos imos votar a favor da moción do BNG. Pois nada, moitas grazas. Manuel, San. Nada, simplemente precisar, insisto, eu non comparto o fondo do debate e o que queramos dicir, pero aínda que a empresa puxera ou non puxera suxiro, a empresa o que está facendo é dando conta dun cambio que ten dereito a facer e o Concello non lle pode impedir, según me din os técnicos desta casa. E a partir de aí podemos ter máis ou maiores ou menores deseos, insisto, cerca dos 400.000 euros gastados en Correos o ano pasado, non creo que seña un proceso de privatización feito por este goberno. Ahora sí, asumimos que hai uns contratos asinados que teremos que comer nos gustenos ou non. Eu vou facer uso da miña quenda brevemente, outra vez e non por pechar o debate, senón porque me xera dúbidas, Rubén, porque entendo o fondo do debate e comparto ideolóxicamente o que dis, pero se estamos a falar de un servicio concesionado con un pliego no que a empresa ten o dereito a traballar con calquer operador mentras vaya non supera o precio de Correos e está concesionado en 2014, como imos a impedirlo? Digo, porque ti sabes como vai isto, é dicir, levas moitos anos, non eres un recén chegado. É dicir, sabes que está concesionado, sabes que hai que axustarse aos pliegos e unha cuestión a posición política, pero ponte que viabilizamos que o Concello de Compostela realizará de urxencia as xestións oportunas para a recuperación da prestación. A empresa di, non, mira, eu teño unha concesión cuns pliegos que me di que podo prestalo. E logo hai unha cuestión que non dixo Xan. Nos estamos traballando con Correos directamente, pero levantando eu os reparos todos, miles de euros de reparos, porque eso non se está a decir aquí. Miles de euros de reparos en todas as xuntas de goberno que estou levantando para poder seguir traballando con Correos, porque se entende nos servicios económicos que tería que licitarse o servicio, sin diferenciar empresa pública e privada. Entón, claro, a min gustaríame, primeiro, eu adoptar acordos, podemos adoptalos, pero como os viabilizamos? E logo, eu te digo sinceramente, e logo, como facemos a nivel do recoñecemento extrajudiciais? Porque xa han dixo centos de miles de euros ao ano, pero todos con levantamento de reparos. Non sei, pregunto, e se queres me podes contestar, porque non quero acabar coa última quenda. É dicir, simplemente teño a miña curiosidade. Non, pero quero dicir, quero que me conteste. Se me queres contestar 2 minutos... Non, pero 2 non porque se acabaron os turnos, estou no meu último turno, xa tivamos as 2 quendas, entón se queres podes contestar. Autorizoche un turno extra porque teño as miñas dúbidas existenciais para viabilizar esta moción, dende o punto de vista xurídico, e de momento o alcalde son eu e non é Agustín. Agustín non gañou as eleccións, Agustín veulle dado, entón levo eu o pleno, aparece no RAUF, entón teño esas dúbidas de cara a adoptar un acordo dende o punto de vista de seguridade xurídica. Dende o punto de vista de seguridade xurídica do pleno teño as miñas dúbidas. Teño as miñas dúbidas de como lle podemos obrigar a unha empresa que ten uns pliegos a traballar co operadora Correos. Me gustaría que me aclararas aquí, porque estamos no debate. Se non, nos vamos a abster, evidentemente, porque non podo garantizar recuperar o servicio. A ver, eu creo que, de verdade, facédevolo mirar. Levades todo o pleno faltándolle respeto a todos os grupos. Todos os grupos me miran. Déxame falar a min. É dicir, levades todo o pleno faltándolle respeto a toda a xente. Eu non son nada intervencionista nos plenos. Presento unha dúbida xurídica e o pregunto ao ponente a hora de adoptar un acordo, porque el e eu levamos moitos anos na administración local e estamos adoptando un acordo que eu creo que non o podemos cumplir, se os pliegos son tan claros. Entón, eu simplemente o pregunto máis al lado político.
E yo pregunto ao ponente da moción, e yo podo preguntar porque o regulamento orgánico me avala e porque a maiores estou levando eu a sesión plenaria que a levo de maneira moi laxa, porque os vexo a todos vos moi sensibles co voso, pero moi pouco sensibles co dos demais. Todo o día. Todo o día. Una cuestión de orden. Todo o día. Pero dígame, a cuestión de orden, que artículo? Que está Unha cuestión de orden respecto do funcionamento do pleno, que creo que o regulamento é claro. O alcalde ten dereito a ter un turno de peche. E logo despois non existe un debate engadido. Pero eu podo ter 5 minutos e preguntarlle a Rubén se me pode contestar. Non. Non me deixa vostede. Non, é que non me deixa vostede. O regulamento especifica claramente que o alcalde ten dereito a ter un turno de peche. Presente un contencioso administrativo, hombre, por favor. Presente un contencioso administrativo que seguro que yo teñen en cuestión, home. Unha cuestión de orden. Vostede dixo que ia utilizar o turno de peche. O turno de peche é turno de peche. Entón, gustaríame saber en base a que artigo do regulamento abre o debate. En base ao artigo que di que o alcalde levará as sesións, o decurrir das mesmas e a organización. En base ao artigo que non lles interveño cando lle faltan o respeto e intento templar gaitas aquí. Están vostedes moi sensibles. Alcalde, si nos contáramos as veces que vostede nos faltou o respeto, teníamos que levantarnos deste pleno. Sí, porque ten vostede unha sensibilidade inversa. Moi sensible con vostedes, pero moi pouco cos demais. Alcalde, non é así. Non, señor Agustín. Si vostedes tiveran que aguantar o que aguantamos nos nesta sala, estaríamos xa fora do Concello. En condiciones normales, vostede tería un apercibimento, eu sei como vai isto, 2 apercibimentos, 3 apercibimentos, pero non o fago porque non lle vou a dar ese gusto, Estou pedindo unha explicación. Vostedes se van. Hombre, por favor, o que me faltaba ahora mismo. Pois veña que se aforran pleno, home. Vayan a disfrutar. Bueno, moi ben. Vale, pois perfecto. Isto é terrible. Bueno, pois non nos vamos a abster se non me queres contestar, Rubén. É dicir, nos vamos a abster porque teño a miña dúbida que se poda cumprir a moción. Estou esperando que marchen, que todavía non entendo o motivo. É que creo que se estaba confundindo porque pensou que estaba aquí. Entón se está tendo un déjà vu. É terrible isto. Eu nunca tal vin na administración local. Veña. Unha cuestión de orde que me pode... Non, un segundo. Pero por favor, chame a policía local, que o tranquilice. Somente un segundo. Mira, artigo 73, asuntos con debate. Di que perfectamente quen consumida a quenda quen defendeu a proposta, neste caso o voceiro do BNG, poderá solicitar unha última intervención para manifestar brevemente se a rectifica ou a ratifica. Nos entendemos, o secretario é quen non lo ten que decir, nos entendemos que o voceiro do BNG está perfectamente habilitado por este artigo 73 para dar resposta á pregunta que vostede fixo. Pero a ver, Paco, eu me salado o regulamento, non estudiei para alcalde, estudiei para médico, pero dito isto, levo moitos plenos e non fago un abuso, simplemente lle estaba pedindo dentro da miña quenda final unha aclaración porque tiña dúbidas lóxicas. Se ese é o motivo para que se indignen e marchen, é sorprendente, ou non contestar, vale? Sí, evidentemente. Nos imos a abster para permitir, ademais, a viabilidade, porque non sabíamos que iba a votar o PP, pero para permitir que se aprobe a moción. Vale, pues pasamos a votación, señor secretario. Votos a favor desta moción, PSOE e BNG. Votos en contra, non hai. Abstencións, Compostela Verde. A moción quedaría aprobada. A moción queda aprobada. Sí, non estou verando o seguinte. Bueno, vamos a seguir. Eu de verdad que nunca tal vin,
o digo así, sorprendido estou, bueno, a veces asustado tamén, pero bueno, pasaríamos a seguinte moción, que é unha moción que hoxe en Xunta de Portavoces acordouse tratar unificando tanto a iniciativa BNG como de Compostela Aberta respecto a compañeira, a traballadora de Unipost despedida por estar embarazada. O texto que se mantén é o de Compostela Aberta, pero é por unificación das dúas iniciativas e o que vai a ser debatido. Intentouse chegar a un acordo de declaración institucional, pero en principio non se chegou porque iba a haber debate. Eu non sei se queren que demos lectura ao texto, se é unanimidade ou prefiren dar o debate. Eu non teño ningún tipo de problema cos compañeros. Estamos na 3, pero acordamos hoxe en Xunta de Portavoces. Sí, acordamos unificar a 3, ca moción que estaba, que era 9, de Compostela Aberta, que pola mesma temática, pola mesma situación, señor secretario, e manter o texto da 9. Non sei se... A 9, isto é traballadora de... Exactamente. Unifica, vamos a ver un minuto. Pero, que redacción queda? Queda a do punto 9. Unifícanse as dúas nunha. Perdón un momentito. Debatímolo, eu creo que podemos debatir. De todas as maneiras, debates ou non se debate, eu creo que un mínimo, xa simplemente, mínimamente por atención que nos acompaña Ana Parafita aquí e o tema que nos ocupa. Veña, estou de acordo. Pois veña. Un mínimo, polo menos. Quen presentou por parte de Compostela e do BNG? Dá igual, empezade. Esta 3 unifícase coa 9, non? Sí, pero o texto é o da 9, vale? É o texto que prima, sí. Ben, ainda que sexa brevemente, como había algunhas cuestións que sabíamos que estaban no fondo do mellor de non chegar a un acordo e querer debater isto, nós o que queremos, primeiro como BNG, é mostrarlle todo solidariedade a Ana Parafita por levar a cabo esta demanda contra, neste caso, a empresa Unipost por esta cuestión de decidir despedila de maneira absolutamente non só arbitraria e injusta, senón vulnerando todos os dereitos laborais. E especificar claramente que non é compatível, porque iso é o que ás veces está no fondo dos debates que aquí formulamos con algunha outra cuestión parecida a esta que formulamos, que esta non é unha vulneración calquera, senón que é unha vulneración que atenta contra os principios máis fundamentais e que atenta, sobre todo, coa intención de podermos vivir nun mundo en igualdade, nun mundo en que se respeten os dereitos das traballadoras, nun mundo en que, ás veces, con moitísima hipocrisía, se di que se está a favor da maternidade, cando logo despois todo que se actúa vai noutra liña. E para nós era importante, é importante tamén dar ese paso de facelo público, de decir xustamente que isto acontece en pleno século XXI, que isto está pasando, que non pareza que isto son prácticas do pasado e que nestes momentos estes comportamentos non se dan, senón que pensamos que o feito de facelos públicos fai tamén que as institucións teñan que pronunciarse e as institucións teñan que recoñecer se realmente si están ou só están ás veces para declaracións institucionais que son importantes, para cuestións que teñen que ver con minutos de silencio, para cuestións que moitas veces teñen que ver con cuestións formais, mas que non van ao fondo realmente das dificultades laborais inmensas que moitísimas mulleres viven neste país, tanto por unha situación de discriminación en xeral, como sobre todo por unha discriminación cando optan por ser nais, unha cuestión que xa digo vive todas esas contradicións de moitas veces enchernos a boca con hipocrisía de dicir que é absolutamente necesario neste mundo, mas logo non ter máis que dificultades e problemas. Que xustamente, uns días despois de comunicar o seu estado de estar xustamente esperando unha crianza que sexa a empresa que indique, despois de comentar que está absolutamente satisfeita co seu traballo realizado, que neses momentos se rescinde o contrato, dá boa conta do que acontece, e para nós é tamén importante, eso tamén quero decir que conste, que citemos as empresas, que sexamos capaces de facer unha cuestión que as institucións públicas creo que nos compete, que de non sermos cómplices con este tipo de prácticas, mandar un aviso claro ás empresas de que con este tipo de prácticas, desde logo as institucións públicas non van pasar por elas, e que nós, se xustamente queremos unha revisión de toda esta política laboral, camiñar cara a un mundo absolutamente diferente, onde se protexan os dereitos laborais máis básicos, onde se protexa ademais o dereito a poder ser nai. E
daquela, pois nese caso xa sen máis, xa digo que nós asumimos o conxunto porque está explicitado dunha maneira máis completa na moción que presentou Compostela Aberta e, por tanto, por suposto que nos vale o acordo a respecto do que aparece aí. Mais queremos felicitar en todo caso a Ana Parafita porque ademais de saber que ten que vai ter fortuna na súa demanda, pero polo valor que ten sempre facer isto público e chamar a atención do conxunto da sociedade para que isto haxa outras mulleres que veñan detrás que non teñan que pasar polo mesmo. Gracias. Paco. Sí, grazas. Vou tentar de ser moi breve. Eu quero dicir dúas cousas. A primeira, que esta cuestión non afecta soamente a Ana, a que lle damos a benvida e agradecemos que este ano pleno, senón que afecta a todas as mulleres e máis alá afecta a toda a sociedade. Está afectando o que é a pirámide poboacional do noso país. É evidente, eu penso que para todos nós, que hai un claro indicio no comportamento desta empresa cara a Ana de discriminación. É dicir, o que non pode ser é que no momento en que ela comunica a situación do seu embarazo, o día seguinte lle din que non superou o período de proba. Bueno, máis indicio de discriminación, desgraciadamente, non pode haber. Nos apoiaríamos que fora unha declaración conxunta, se están de acordo os outros dos grupos da corporación. E, o último, gustaríame, se non lle importa a Ana, pois decir que para nós, por enriba de todo, Ana, entre outras cousas, é unha muller valente. Moitas grazas. Gracias, Paco. Marta. Sí, tamén quería eu darlle a benvida e felicitar a Ana por a súa coraxe e valentía por presentar isto e facer público unha situación que padecen moitas mulleres. O Goberno de Compostela Aberta quere mostrar todo o seu apoio, igual que acaban de facer os compañeiros do Grupo Socialista e o BNG, a traballadora Ana despedida da empresa Unipost, poñerlle nome ás empresas, como ben decía Goretti, por estar embarazada. Ana estaba traballando cun contrato de proba de 6 meses e aos 2 meses informa por escrito que está embarazada, tal como di o convenio. E o seu xefe directo confirmoulle de xeito oral e diante de testigos que a empresa estaba moi contenta co seu traballo e que contarían con ela polo menos ata o fin do contrato. Pero aos 2 días recibe a carta de despido, faltaban 4 meses para rematar o período de proba. A sociedade non pode nin quere seguir permitindo non deben permitir estas prácticas discriminatorias, prácticas machistas por parte das empresas que violan os dereitos fundamentais das mulleres. A conciliación da vida persoal coa vida profesional debería ser un principio básico que rexese as políticas de todas as empresas, primando os horarios e as prácticas laborais que faciliten a conciliación. E por iso queremos deixar constancia neste pleno do noso apoio a Ana e a todas as mulleres que padecen discriminacións sexistas no ámbito laboral e o noso rexeitamento cara a todo tipo de conductas deste tipo no eido empresarial. E tamén apoiar as políticas empresariais que apostan por a conciliación da vida profesional e persoal, reforzando a protección dos dereitos laborais das mulleres nos períodos de embarazo e de baixas maternais. O certo é que é moi triste que teñamos que seguir presenciando e padecendo este tipo de prácticas, pero a realidade nos amosa un día máis que a igualdade entre mulleres e homes ainda está moi lonxe de ser unha realidade, que temos moito que traballar e moito camiño por facer para conseguir esa sociedade igualitaria onde a metade da poboación teña os mesmos dereitos. Por eso, hoxe traemos aquí expostos estes argumentos 3 puntos que nos gustaría que puderan ser acordados por os grupos, que sería que o Concello de Santiago de Compostela apoia as reivindicacións de todas as traballadoras despedidas de xeito discriminatorio por razón de sexo con motivo do seu embarazo, así como todas as mostras de discriminación sexistas no ámbito laboral. Tamén queremos solicitar que o Concello de Santiago de Compostela apoie as reivindicacións da traballadora de Ana, despedida o pasado 29 de maio, inmediatamente despois, como decía, de comunicar o seu embarazo á empresa contratante. E, por último, queremos tamén que o Concello apoie as políticas empresariais que apostan pola conciliación da vida profesional e persoal, reforzando a protección dos dereitos laborais das mulleres nos períodos, como decíamos tamén antes, de embarazo e baixas maternais. Nada máis, grazas neste sentido, tamén polo apoio do Grupo Socialista ou BNG ou pola xuntanza das achegas. Nada máis, grazas. Bueno, pois pasamos e todo o noso apoio a Ana e pasamos a votación. Entendemos que por unanimidade de todos os... A moción número 9 de Compostela Aberta en apoio á traballadora de Unipost despedida por estar embarazada. Unanimidade? Sí, unanimidade. Por unanimidade.
A seguinte moción, que a 4 e a 5 eran de Compostela Aberta e foron reconducidas a declaración institucional hoxe en xunta de portavoces, tanto a de defensa de filosofía no ensino como en favor da economía circular de proximidade. Si pode ler a parte resolutiva de ambas as dúas, señor secretario, para que constara. Do Concello de Santiago de Compostela en defensa da filosofía do ensino. Lese unha parte da exposición de motivos que marcou o portavoz e despois a parte final, a parte resolutiva. Esta parte expositiva, que é un extracto, di o seguinte: existe acordo unánime en que a filosofía é unha das dimensións máis profundas na formación na constitución intelectual e non só intelectual dunha persoa, en que a filosofía, antes que unha determinada especialidade dun conxunto de profesionais, é algo que todo... Chega que a parte resolutiva, Ciñes, vale, sí, non o vamos a maltratar, a parte resolutiva da ambas Concello de dúas. Santiago de Compostela insta, primeiro, a Consellería de Educación a realizar no marco das súas competencias as adaptacións necesarias para incluir na oferta educativa do bacharelato a obrigatoriedade da historia da filosofía coa materia troncal. 2. O Ministerio de Educación do Goberno do Estado propiciar nos traballos para o denominado Pacto Educativo un debate en profundidade sobre a situación da filosofía no sistema educativo e a necesidade da súa supervivencia. Enténdese esa declaración institucional. E logo sería tamén en favor da economía circular de proximidade. Sí, pero ese momentiño ir aquí a... non vou tan rápido. É dicir, que está a 4, declaración institucional, enténdese por unanimidade. Sí. Pero ser declaración institucional xa é por unanimidade. Pero bueno. É por remarcar o... Vale. E agora está a 5, que é a de proximidade. En favor da economía circular e proximidade. E tamén pode ler a parte resolutiva, ao final, a parte dispositiva. Sí. Suscribir a Declaración de Sevilla, o compromiso das cidades pola economía circular e asumir os pronunciamentos e compromisos que esta supón. Segundo, trasladar a certificación do presente acordo á Secretaría Xeral da FEN. A seguinte moción, que era do PSOE, retírase, non se vai a tratar, non, Paco? Os apartamentos turísticos de CAI. E pasaríamos... Estaríamos na 7, que é unha iniciativa PSOE relativa ao peche de camas que afectan a sanidade pública na nosa cidade. Vou ser tremendamente breve, fundamentalmente comentar dúas cousas. Cando fixemos a moción pusemos 140 camas porque era información que a propia xerencia do complexo hospitalario e tiña dado neste caso a xunta de persoal. Despois soubemos que se incrementaba a 158 camas. Hai que decir que ben certo é que son prácticamente 100 camas menos que o ano pasado. Nos saudamos esa medida, entre outras cousas, porque quere decir que o que se decía por parte da Consellería do Partido Popular durante todos estes anos, cando falábamos deste tema, pois non era certo. Decían que estábamos alarmando a cidadanía, decían que era porque baixaba a necesidade de ingresos durante o verán, e decía por outra banda que era imposible contratar xente. É evidente que cando ti pechas 100 camas menos, pois é evidente que todo iso demostra que eran simplemente argumentos que non se sostiñan por ninguna banda. Non quero dicir nada máis, escoito o resto dos grupos. Moitas grazas. Moretti. Sí, estamos a favor, imos votar a favor desta proposta, que a ver se algún ano non hai que traela. Concha. Bueno, pois tamén creo que é unha moción clásica deste pleno de xuño e claro, apoyarémola porque o Grupo de Compostela Aberta pensa que non é aceptable que con máis de 6.000 persoas á espera dunha intervención cirúrxica e máis de 27.000 á espera da primeira consulta diagnóstica, pois se pechen camas, nin poucas nin moitas, aunque efectivamente pois este ano se pechen menos. Entonces tampouco vale a excusa dos recortes porque nos intentan convencer de que estamos nunha recuperación económica moi ascendente. Entonces apoiamos a moción e oxalá non a teñamos que traer a pleno. Entendemos que por unanimidade, señor secretario. As mocións 10, 11 e 12,
estaban aprobadas as urxencias, igual que o resto das mocións, ao non estar os propoñentes, pois decaen, señor secretario. Eu sinto polo veciño que interviu no tema de Fernando III, pero bueno. Claro, es que... Dicir, é que... Non sei, sigo sorprendido, Entón, bueno, nada, decaen e pasaríamos á última moción da... Perdón, vamos a ver. Saltaste esta de Breñas de Ser, a número 8. Ah, sí. Disculpademe. Quedan dúas. Queda a número 8, que é a moción do PSOE relativo ao servicio de mantemento, conservación e mellora da senda fluvial das Brañas, e logo outro PSOE tamén sobre a modificación do regulamento do servicio de transporte urbano de automóviles de aluguer con condutor. Entón, a primeira sobre o servicio de mantemento, conservación e mellora da senda fluvial das Brañas. Que fai defensa? Gonzalo? Moi breve. Co fin de evitar un problema de mantemento que está periódico que está habendo en esta senda, que cada vez é máis empregada polos viandantes, veciños, veciñas da nosa cidade, consideramos importante que o Goberno Municipal estude a posibilidade de iniciar un procedimento de contratación mediante procedimento aberto para o servicio de mantemento, conservación e mellora da senda fluvial a beira do río Sar. Tamén o podemos xa vendo o que se presentou antes deses espazos que hai de áreas recreativas, eso de Challán, de Barcial, incluso o podemos ampliar por Sarela, ese tramo, eso que se faga reservado a centros especiais de emprego, de acordo co artigo 42 da Lei 13/82 do 7 de abril de integración social das persoas con diversidade funcional. Por todo isto é por que presentamos este pleno que se inicie un procedimento de contratación cuxo obxecto sexa o servicio de mantemento e conservación e mellora da senda fluvial a beira do río Sar, Sarela, máis esas dúas reservas que falamos antes. Nada máis e moitas gracias. Gracias, Gonzalo. Moretti. Sí, ben, o BNG vai votar a favor desta moción do Partido Socialista. A verdade é que ese proxecto tan importante que no seu momento comezou o BNG no goberno, con persoas como Néstor Rego, como Elvira Cienfuegos, ese proxecto dese acondicionamento de máis de 300.000 metros cadrados de superficie na zona das Brañas para uso recreativo e deportivo, que vai a pouco pero que vai avanzando. Para nós é unha alegría. Nestes momentos, algún dos tramos que se abriu, a verdade é que hai moitísima xente que está gozando del, e hai que intentar mantelo. Esa é a cuestión fundamental, intentar conseguir que iso se manteña en bo estado, que se faga a través xustamente desta reserva a centros especiais de emprego, como se fai noutros lugares, e con outras, con Gami en Salgueiriños, Aspas en Vidán, nos parecenos perfecto, é unha boa maneira de facelo, e, por tanto, apoiamos esta proposta. Moi ben. Xan? Ben, estamos totalmente de acordo, como de feito así nese sentido estamos traballando, como sabedes xa, porque nos único que fixemos foi licitar de novos contratos. Xa hai empresas de inserción e empresas de reserva especiais de emprego no Parque de Salgueiriños, no Parque de Brandía, e acabamos de licitar a Granxa do Xesto, a cafetería tamén con unha reserva especial de emprego, e Brañas de Sar, e a intención é de facelo tamén con esta reserva e ir un pouco orientando a medida que se poda toda a capacidade de contratación nestes campos a este tipo de empresas. Entendo que por unanimidade. E logo quedaría a moción do Partido Socialista sobre a modificación do regulamento do Servicio de Transporte Urbano de automóviles de aluguer con conductor. Si fan defensa? Si, vou tentar de ser breve. Bueno, o certo é que aconteceu nas últimas semanas algunhas situacións na que condutores de automóviles de aluguer con condutor atopáronse que superaron os límites legais de alcoholemia. O certo é que na nosa ordenanza, unha ordenanza, claro, que xa é do 90, e, polo tanto, non contempla esta situación como unha das posibilidades de revocación tanto da licencia como do permiso de condución dos taxis. E, polo tanto, nos vendo outras ordenanzas máis recentes, como pode ser, por exemplo, a de Vigo, nos o que plantexamos é incorporar esta posibilidade, de revocar tanto o permiso de condución como tamén a licencia nos casos en que se supere tanto unha situación de consumo de alcohol como de estupefacientes. Moitas gracias, Rubén.
Sí, gracias, señor alcalde. Simplemente decir que imos votar favorablemente a esta proposta porque estamos de acordo co seu contido. Xan. Pois nos neste caso abstendremos e explico por qué, non porque non concordemos co fondo da proposición, pero consultados os servizos xurídicos deste servizo indican que con carácter xeral o réximen de infraccións e sancións non se pode establecer vía regulamento nin cousa semellante, senón que ten que vir definido por unha norma con rango de lei. A lei do taxi de Galicia non se recollen infraccións relacionadas con calquer aspecto sancionable como infracción en materia de tráfico e seguridade vial. Únicamente se pode retirar a licencia no caso de que a persoa condutora tivera suspendido ou retirado o seu carné de conducir. Nese sentido, e polo que me din eles, o único que nos quedaría era dirixirnos á Xunta e pedir que modificaran esta lei, incluindo artigos que recollan este tipo de infraccións. Por lo tanto, abstendrémonos. Queredes unha segunda quenda? Non soamente que terá información o concelleiro respecto dos servizos jurídicos, pero o certo é que, por exemplo, neste caso Vigo sí que modificou a súa ordenanza, ademais é recente, 2013, e polo tanto incorpora esa posibilidade, pero eu o que pediría sería que se validara a posibilidade. Non, estudiar, bueno, a moción vai sair viabilizada igual que a outra e se vai estudiar a posibilidade de execución, evidentemente. Entón, Unha última aclaración. Si non te vas... No. Cabréame, alcalde, así non toque. En fin, según me din tamén os servizos xurídicos, efectivamente, o cambio que se fixo en Vigo non se axusta a normativa e non canse de impoñerse unha sanción por eses feitos, dinme que sería recurrible por nulidade radical. Nulidade radical, o de radical, eu creo que por nulidade, coma radical a ti. Eu cito literalmente o que din, nulidade radical. A partir de aí, por eso manteño que deberíamos absternos porque non estou seguro que podamos aplicar esa moción. Bueno, pois pasamos a votar. Votos, entendo, a favor, que sería PSOE BNG, abstencións, Compostela Aberta, quedaría aprobada. E levantamos a sesión.